Bueno, atopámonos con Pedro, dos libreiros da librería Molière. Pedro, segundo ano, xa, feira do libro. Sí, pois un pouco a continuación do ano pasado, bueno, con ilusión, algo bo que se lle de continuidade. Como resultou o ano pasado? Xa que o nomeas, como foi? Ben, bueno, un pouco non tiñamos pois con quen comparalo, non? Porque foi o primeiro ano, nós tampouco vamos a outras feiras, entón, bueno, ao ser a primeira vez que se fai, pois ben, en xeral, ben. Redondela ten de todo, culturalmente faltaba unha feira do libro. Sí, a verdad que aquí nunca se había feito, pero bueno, cada vez se está facendo, a Federación de Libreiros está organizando en máis sitios, de feito este ano aumentan algunhas vilas que tamén se fai por primeira vez. E bueno, o importante é que eso, que se lle dé continuidade, que siga se facendo todos os anos. Osa mañán xa houve a visita dos pequenos, si mal non recordo, non sei se pasaron tamén polos estandes dos libreiros ou solamente foron pola da biblioteca. Sí, estuveron aquí tamén, estuveron algún colexo pola mañán aquí e mañán continúa con outros coles que visitarán, bueno, creo que visitan todo, tanto a biblioteca como os distintos stands e os nenos, bueno, entran e preguntan por libros e se lle fala un pouquiño dos libros que están neste momento. Fundamental sacar os libros á rúa. Sí, pois bueno, hai que facelo, non? Todo que sea que os nenos vexan que hai libros, que os toquen, que os ollen de cerca, non? Pois sempre bo e sempre, bueno, a leitura e cultura. Como estades a nivel, ou como vestía o nivel de libros vendidos e lidos? Bueno, creo que os nenos leen bastante. Creo que o traballo dos colexios, de fomentar a lectura, pois os nenos leen bastante. O que ocorre que a veces despois teñen outras prioridades cando se fan un poquinho maiores, non? O que pasa é que os nenos que siguen lendo moito. É dicir, os nenos lectores leen moitos libros. O problema é que quizá hai outros que deixen de ler e que non lean ningún, non? Aí está o problema. Aí está o problema, sí, que a veces había que repartilo un poquinho máis. Falaba antes de dicía sobre a escrita en galego e a escrita en castelán. Imagínome o que máis vendedes castelán. Sí, con moita diferencia, sí, sí. Quizá a veces hai libros, os pequenos, algúns pais lle compran libros con disco, con libros máis fáciles para os nenos máis pequeniños, pero decántanse ao chegar a unha edad de 8, 9, 10 anos, quizá tamén porque hai máis mercado para eles e máis donde les ir, pero bueno, os libros que máis se venden son en castelán, sí. Esa por último, para rematar, que expectativas tendes para este ano na feira? Bueno, pois non sei, un pouco igualarme o solo do ano pasado, imagino, son 4 días, os xoves e o venres son os días máis tranquilos, pero bueno, o sábado e o domingo sempre se move un poquinho máis de xente e un poquinho máis de ventas tamén, sí. Que o que aconsellades? Que libro tendes aí referencia para esta feira que pensades que pode resultar? No, ningún en concreto, non, un pouco máis. Novedades de adultos son as que máis se van a vender, o último de Zafón, o Patria de Aramburo, o Premio Planeta, varios libros que salevan uns cuantos meses, e son os que máis demanda a xente. E despois infantiles, pois bueno, sobre todo juveniles, sin lugar a dúdidas, porque o Diario de Grey, Diario de Nicky, Zapatillas Rojas, as coleccións que xa os chavales conocen e siguen salindo números novos, e bueno, están enganchados a eles. Pois Pedro, moitas gracias, que saia todo ben, como mínimo como ano pasado. Moi ben, moitas grazas. Gracias.